no Auditorio Lois Tobío de Gondomar. Este venres, sábado, luns e martes actuarán as compañías Tansariña coa obra Contaloucos, Trompicallo con Manoladas, Cachirulo con Pinocho e a compañía cubana Cascanueces con Un cuento viejo vuelto a contar. Repito, o venres, sábado, luns e martes a 7 da tarde no Auditorio Lois Tobío de Gondomar, e o prezo de entrada é simbólico, 100 pesetas. Nada máis por hoxe e ata o próximo xoves. E isto foi todo na Gabela do Guillade. Agardámosvos o vindeiro xoves. Aquí comeza a Gabela do Guillade, un espacio do Instituto de Estudios Miñoranos. Bueno, hoxe o 1º de marzo. Cúmprese exactamente 508 anos dende a chegada a Baiona da Carabela La Pinta. Esta nave, froito da perfección portuguesa, capitaneada por Martín Alonso Pinzón, foi a primeira dende a que se divisou o Novo Mundo das Américas, un histórico 12 de outubro de 1492. A Pinta, da que temos unha reproducción no Peirao de Baiona, formaba parte dunha exposición formada por 3 naves, pero nin a Santa María, nin a Niña chegou a Baiona. Por que? Esta é unha boa pregunta, para que non sei se saberemos darlle unha adecuada resposta. Antes saudamos xa ao noso habitual equipo de traballo. Bos días, Carlos Meixome. Hola, bo día. Hola, María José. Hola, que tal? Bos días, Juan. Hola, bos días, Lino. Se non tivésemos ningún tipo de documento histórico, nin fonte que nos acreditase a razón da chegada da Pinta a Baiona, poderíamos preguntarnos: é normal que uns homes que controlaban a navegación ata o punto de lanzarse a explorar océanos descoñecidos errasen a chegada ao seu destino en centos de kilómetros? A xente non especialista en navegación a vela pode pensar que se verían forzados por algún tipo de galerna que os empurrou cara ao norte, perdendo o rumbo hacia onde dar, e por fin deron nas costas de Galicia. É unha teoría pois non carente de certa lógica meteorolóxica, pois todos coñecemos o proclives que son as nosas costas a sufrir temporais do sur nos meses de outubro, nas estacións de outono ou de inverno, non? Que permiten pois que as nosas ideas sean acubillo de barcos cara aos que se dirixen os barcos máis afectados. Por tanto, non sería raro que nesa época sufrise os efectos de unha desas borrascas que tanto nos acompañaron este inverno. Mais a xente experta en navegación a vela tamén sabe máis cousas. Sabe que hai outras forzas naturais que tamén son moi importantes a hora de dirixir un barco por rotas transoceánicas, como foi aquela Carabela Pinta. Trátase das correntes mariñas, das cales todos temos escoitado algo, non? Pero que son pouco coñecidas. Son fenómenos menos coñecidos que os atmosféricos. Pois se ven o motor dos barcos e a vela do vento pode determinar a dirección, tamén determina a dirección o que son as correntes mariñas. Un barco que quere cruzar o Atlántico e pon rumbo directo cara a un destino ten que ir correxindo o rumbo, debido á deriva que sufre pois a trayectoria debido ás correntes mariñas. Podría ser este, por tanto, o caso da Carabela Pinta, e que a corrente empurrara pois hacia o norte. Nesta hipótese, o erro do destino vería dado pola dirección e forza que ten esta corrente, que os navegantes daquela época, como era de supoñer, non coñecían, por ser a primeira vez que o percorrían. Bueno, pois esta é unha teoría. Non sei se o noso invitado está de acordo, concorda con esta hipótese, pero a él imos preguntarlle a partir de agora. Trátase de José Ramón Sandoval, licenciado en Historia, traballa no Instituto IES Proval de Nigrán e é membro do IEN. Bos días, José Ramón. Hola, bo día. Bueno, antes de nada,
antes de que expliques, bueno, queríamos saber como foi esta arribada de que estaba falando Lino, esta arribada da Pinta a Bayona, non? Si puderas explicarnos un pouco a todos os nós e a todos os ointes. Bueno, a teoría tal como se formula nesta introducción, pois non é moi completa, non foron só as correntes o que determinaron que a Carabela Pinta arribase a Bayona. Avelino Sierra Fernández, nun libro que se titula precisamente a arribada da Carabela Pinta a Bayona, no seu capítulo 9, pregúntase se estaba previsto que a expedición arribara a Bayona ao seu regreso das Indias, e concluye que Pinzón recalou en Bayona porque así debía estar establecido e porque así lo imponía la razón, cito textualmente. Tamén apunta que solo las tormentas y más probablemente la decisión interesada de Colón a última hora lo impidieran. Bueno, eu penso aquí que temos que facer algunhas precisións. A primeira é considerar que esta expedición, Colón e o almirante, Martín Alonso Pinzón é un subordinado. E Colón, nesta expedición, non toma nunca unha decisión a última hora. Todo o que ten, o ten perfectamente previsto, o todo plan de viaxe o ten tamén perfectamente establecido, según diremos despois, basease fundamentalmente nun coñecemento moi amplio da navegación polas aguas de Madeira, polas aguas das Azores e polas aguas incluso hasta de Islandia, en Tule. Ben, entón isto é o primeiro que nós queremos facer. Se ben Martín Alonso Pinzón ocupa unha posición clave, repetimos, Colón é o que ten as ideas clave desta viaxe. Ten perfectamente claro tanto o rumbo, a derrota que vai a seguir na ida, como o de volta. Colón xa había navegado, como dicen, nas augas das Azores. Incluso, pois está comprobado que estas exploracións facíanas contra o vento, para ter garantizado o regreso de volta. Por lo tanto, Colón era coñecedor perfectamente das correntes do oeste que había nas Azores e das correntes hacia o oeste que había no paralelo de Canarias. Entón, por eso, concibe o plan do seguinte xeito: marchar hacia o oeste por o paralelo de Canarias, paralelo 38, e voltar empuxado polos ventos alisios, que os ventos que volven polas Azores, o sea, os alisios para ir e as Azores para volver. Isto ten ademais outra consecuencia, que posiblemente esa foi unha das razóns da que o rei Xoán II de Portugal non poidera aceptar previamente este plan de Colón, porque o Tratado de Alcasovas, firmado en 1479, delimitaba claramente que a navegación hacia Guinea era portuguesa e hacia o oeste era castelán. O sea, que non podía. Entón, exactamente, como non podía, incluso cando a Colón se lle impoñe o proxecto, se lle marca taxativamente que non pode ir hacia as costas de Guinea para non alterar este tratado. Entón, ademais, outra cousa, cando Colón decide regresar o domingo 3 de febreiro, pois narra no seu diario, e leo textualmente: parecióle la estrella del norte muy alta, como en el cabo San Vicente. Ao día seguinte, marca xa decididamente o rumbo ao leste. É dicir, que el cando se atopa que na latitude exacta non ten ninguna dúbida nesta cuestión. Mira, e houbo ademais algunha outra razón para tal arribada? Pois penso que sí, aquí teríamos que falar xa das relacións do almirante Cristóbal Colón e con Martín Alonso, de relacións que eu quero calificar non de enemistade, como se pode ler en algúns textos e tal, sino de un desencontro progresivo. Porque, en fin, en principio temos que ter en conta que os dous teñen unha personalidade moi forte, incluso, pois, Martín Alonso Pinzón, con 52 anos, corsario, pois ten un amplio dominio tamén da navegación, e nun principio Colón necesita completamente a Martín Alonso Pinzón. O necesita porque cando el trata de reclutar a tripulación, pois non atopa xente, como el di, excepto 4 axentes salvo la del crimen, 4 condenados a morte, non? Entón, é Martín Alonso Pinzón o que lle vai a permitir fletar prácticamente estas naves. E Martín Alonso Pinzón, neste primeiros intres, móstrase entusiasmado completamente co plan. Incluso promete repartir con Colón os beneficios do descubrimento de novas terras como con irmán. Bueno, Colón daquela, pois vamos, era recibido pois como Cristóforos colonos cuidan, quen é este tío. Eso. Entón,
necesita a Martín Alonso Pinzón para reclutar a tripulación, necesita incluso para manter a orde, porque antes de descubrir América é Martín Alonso Pinzón o que lle indica o que ten que facer para sofocar un motín, que cuelgue vosa merced a media docena de ellos e tírelos pola borda. Método expeditivo. É un método moi expeditivo, está recollido. O necesita para aceptar sus herencias, porque Colón emperrouse en marchar cara ao oeste. Xa no día, pareceme que 8 de outubro, cando xa están preto de chegar ás illas, as correntes precisamente o hubieran levado directamente a Florida e hubiera voltado para Europa. Entonces aí Pinzón impón un rumbo suroeste, que é o que permite que atopen terra. Ben, eso por unha banda. Por outra, pois Martín Alonso Pinzón iba por libre tamén, porque como tiña unha nave máis velera, recolle Colón e dice que o 18 de setembro Martín Alonso con la Pinta, que era unha gran velera, no esperó. O sea, eso que indica? Que indica eso? Como bon mariñeiro andaba por libre, o sea, non andaba subordinado, a decir, senón que él tiña tamén a súa autonomía e tiña a súa maneira de entender a expedición. Chegamos ao momento de que se descubre terra, 12 de outubro. Aquí demóstrase que o almirante ten razón. Entón xa cambian as circunstancias. A posición de Colón... O almirante estamos falando de Colón. Sí, o almirante refirma a Cristóbal Colón, sí. Dalle todo lo que el dicho Martín Alonso Pinzón pidiese e quisiese. Eso era o comenzo. Pero agora dice, eu teño razón, aquí as normas mando eu. Entonces, claro, empezan as exploracións, está vixente un dos obxectivos que levan, que é o rescate do ouro. E Martín Alonso Pinzón esa é unha das cousas que máis lle interesan tamén. Precisamente por isto, aí na noite do 21 de novembro do ano 92, Martín Alonso Pinzón pola noite pérdese durante 46 días. Voluntariamente. Claro, lóxicamente. O sea, vai ser por libre, E logo, cando según todos os informes xa se fixeran con un certo cargamento de ouro, volve a encontrar a Colón o 6 de xaneiro do 93. Entón, claro, deste encontro, Colón escribe no seu diario: se fue sin esperar, sin causa de mal tiempo, sino porque quiso. E añade, máis adelante, otras muchas me tiene hecho y dicho. Entón, hai que entender, pois, a relación que hai entre Martín Alonso Pinzón neste xeito. Cando se atopan, pois o almirante dice: quiso o almirante disimular por no dar lugar a las malas obras de Satanás que deseaba impedir aquel viaje. Isto tamén estamos... Sí. Bueno, entón estamos xa no momento máis importante da viaxe, non? Sí. No momento clave. Clave, sí. Sí, cando se toma a decisión de voltar, non? O martes 8 de xaneiro, dice tamén, refírome sempre ao diario de Colón, acordou volverse e non parar máis con la maior priesa que le fuese posible, por llevarles las nuevas, refírese ao reis, e por quitarse de la mala compañía que tenía. O sea, que esa é a opinión que tiña Colón naquel momento de Martín Alonso Pinzón. O día seguinte no quiere más enojo con Martín Alonso Pinzón hasta que sus altezas supiesen las nuevas de su viaje y de lo que ha hecho, lo cual implica abrirle un proceso a Pinzón por su actitud. Y entonces cuando lle comunica Colón a Pinzón que teñen que voltar, Martín Alonso Pinzón lóxicamente manifesta o seu interés por continuar a exploración, inda que somente sexa por completar o acopio de ouro que había conseguido. Entón o enfrontamento chega pois entre eles a límites extremos. O almirante comínalle ao Palermo e este lle chega a contestar tamén claramente que moi ben, voltamos e en España e oírnos han por justicia. O sea, que aquí as cousas xa están tensas. Entón Colón neste intre ameaza con aforcalo e Pinzón lle contesta tamén dicíndolle que eso merezco yo por haberos puesto en la honra que os he puesto para que digáis isto. O sea, que a rotura xa neste momento é total. Pero vénsexa por subordinación, vénsexa porque Pinzón quere estar presente no proceso que se vai incoar. Vénsexa porque non coñece o camiño de volta. O caso é que sigue as órdenes do almirante.
E Colón, como se dixemos, non o dubida. Nordeste, cuarta del este. Cando alcanza o paralelo das Azores, dice, mudou el camino e se fue al este. O sea, durante a volta todo vai ademais con aparente normalidade. Incluso hai unha cosa que chama moito a atención, que co mércores 23 de xaneiro o almirante recolle no seu diario que esperaba muchas veces a la Carabela Pinta porque andaba mal de la bolina, se ayudaba pouco de la mesana por el mástel no ser bueno, e le echa la culpa, botella a culpa disto de non aderezar a nave a Martín Alonso Pinzón. Entón, por que se produce esta separación das carabelas, non? Nas Azores? Cal é Pois, o motivo final? Pois penso que chegan as Azores. Aquí xa cambian outra vez as tornas. Martín Alonso Pinzón leva un piloto bayonés que é Sarmiento, coñecen tamén perfectamente estas augas e agora non necesitan a Colón absolutamente para nada. Entón, casualmente, pérdese no medio da tormenta que calma ademais pola noite, o sea, que houberan tido posibilidades de xuntarse. No diario, e repito, a mellor vou demasiado pendiente do diario, pero isto que permite seguir a sigladura, claro. Dice a nao, la niña, dice, comenzó a correr, la carabela de la niña, perdón, comenzó a correr a popa donde el viento le llevase. Dice, entonces comenzó a correr también la carabela Pinta, en que iba Martín Alonso Pinzón, y desapareció. Aunque toda la noche hizo faroles el almirante, el otro no le respondía, porque se hallaba muy fuera del camino del almirante. Esto significa claramente que a Carabela Pinta tomou outro rumbo, e dicen, perdéronse, non foi só porque aproveitou as corrientes. Entón, se tiña outro rumbo, por qué? Porque Pinzón, eso xa entramos no capítulo das hipótesis, dos supostos, de facer incluso futuribles, que en historia falamos de feitos, non de... Pero bueno, como para reforzar a cuestión, veremos. Quería Martín Alonso Pinzón chegar antes de Colón para utilizar ese argumento como fidelidade aos reis e como a súa defensa? Ou tamén podemos pensar de outro xeito. Neste intre, os portugueses todavía non chegaron a abrir a ruta das Indias. No ano 1488, cando Bartolomé Díaz dobla a punta sur de África, e todavía non teñen clara cal é a ruta a seguir. Imaginemos, entón, que pasaría se as dúas carabelas entran en Lisboa e os portugueses aplican o que daquela se chamaba a política do sigilo. Que era? Que era facer desaparecer os que molestaban no segredo. E incluso o propio almirante xa ve isto, o ve claro xa na saída, porque o 6 de setembro do 92, antes de empezar a viaxe dende a Gomera, pois supo o almirante que andaban por allí 3 carabelas de Portugal para lo tomar, es decir, que el xa sabían cal era esa rivalidade. E cando ora el, apoiado nos danos da tormenta, chega e recala nas Azores, os homes que manda a terra son prendidos tamén. O sea que a explicación que podemos buscar neste feito é de que se lles podía eliminar facilmente e manter o secreto do descubrimento. Remato con isto. Conclusións. Martín Alonso Pinzón ven a Bayona porque non desexa seguir o almirante na ruta das Azores-Lisboa e logo Palos, porque non confía nel, porque está enemistado con el e porque tamén, como dicíamos aí ao principio do programa, os ventos suroeste, nunha treboada, levan bastante antes a Bayona que a Palos. Entón, eso é lógico. Pois moi ben, moitísimas gracias por estas interesantes fontes e documentación. Gracias por estar aquí, Xosé Ramón. E, bueno, por último, xa aproveitando a conmemoración daquel 1 de marzo de 1493, pensamos que unha boa disculpa para adentrarnos na vida do medioevo, para chegarnos á realidade dos veciños de enfrente, dos que falaremos nos próximos programas. Refírome, claro está, aos que están ao outro lado do Atlántico, tal como fai o Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional, que hoxe inaugura en Baiona o seu foro inamericano con unha conferencia e presentación do libro La solución de las controversias en el Mercosur, estudio de sus mecanismos. O libro é de Antonio Martínez Puñal e será ás 8 no Hotel Bahía. Pois nada máis por hoxe. A próxima semana falaremos de migración e ata entón teñan e disfruten dunha boa semana.
E isto foi todo na Gabela do Guillade. Agardámosvos o vindeiro xoves.